Seis familias de Lousame iniciarán o programa Educando en Familia que vende poñer en marcha o Concello. Trátase dunha actividade socioeducativa que pretende poñer en común as experiencias de diferentes familias con nenos menores de 3 anos. É unha actividade enfocada a nenos de 0 a 3 anos. Vaise levar a cabo aquí no local social do Pai. E, bueno, o objetivo desta actividade pois, é que teñan un lugar de encontro diferentes familias para que, bueno, para compartir experiencias. As sesións desenvolveránse no punto de atención á infancia de Tállara os martes de 11 a 12 e media durante todo o curso escolar. Os participantes exporán os seus puntos de vista sobre a educación e o desenvolvemento evolutivo dos nenos, guiados pola educadora familiar Pilar Calvo. O remate de cada sesión haberá unha titoría individualizada. Animar a todas as familias, tanto que teñan nenos de 0 a 3 como a futuros pais e nais, que se apunten nos servizos sociais do Concello de Lousame, que se animen a vir esta actividade, que vai a ser os martes de 11 a 12 e media, e que penso que vai ser moi enriquecedora, que vamos a compartir experiencias. Ao final de cada sesión pois habrá unha titoría individualizada para pois, comentarlle pois, a Pili todo aquilo que poida causar calquera dúbida nos nenos ou que pasen a casa ou bueno, o que sea. Aínda quedan prazas libres ata completar o máximo de 12 familias. Os interesados poden inscribirse de xeito gratuito no Departamento de Servizos Sociais.